bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos de inclusión, formación y oportunidades de las personas con discapacidad intelectual o con trastornos del espectro autista. Esta noche nos acompaña Montse Muriano, directora del título propio Espacio Compartido de la Universidad da Coruña y también directora del Campus Tecnológico Interuniversitario Inclusivo Compartindo Norte. Muy buenas noches, Montse, gracias por venir y da gusto hoy tener una entrevista de estas, de las que se habla de oportunidades, de empleo, de inclusión, así que encantada de tenerte esta noche. Igualmente, boa noite, Natalia, para min é un placer estar aquí con vos e moi agradecida de que teñades interese polo noso proxecto. Vamos a hablar de un proyecto que acaba en el día de hoy. Comenzamos hablando de él porque desde el principio de julio hasta hoy se ha llevado a cabo el Campus Tecnológico Interuniversitario Compartindo Norte 2026. Cuéntanos un poquito cómo surge, cómo nace y en qué consiste. Compartindo Norte é un campus de verán que forma parte dunha convocatoria que fai todos os anos a Fundación 11 para as universidades que participamos no seu programa Unidiversidade, que é do que forma parte Espazo Compartido. Todos os anos a Universidade da Coruña lidera un campus de verán, procuramos liderar un campus de verán porque supón moito esforzo para solicitar axuda e demais, e este ano a convocatoria cambiou lixeiramente, entón o que se pedía era que o campus tivese lugar nunha cidade diferente ou nun lugar diferente onde normalmente ten lugar o estudo propio, o título propio Espazo Compartido. Entón, encendeuse nos o chip e inmediatamente dixemos, falamos con Ana Ares, a vicerreitora do campus de Ferrol e Responsabilidade Social, que é de quen depende, non, o noso título, de repente a ela esbozouselle un sorriso, non sabía onde se metía, pero esbozouselle un sorriso e dixo para adiante, imos facelo no campus de Ferrol. E como ha sido la experiencia de celebrarse por primeira vez aquí, en el campus de Ferrol? Maravillosa, maravillosa. Este ano contamos tamén coa colaboración da Universidade de Cantabria, é dicir, alumnado da Universidade da Coruña e alumnado da Universidade de Cantabria, que desde o primeiro momento dixeron sí, son compañeiros tamén do programa Unidiversidade, e aquí se nos acolleu de maravilla, desde as institucións públicas, cunha recepción no Concello de Ferrol, por exemplo, até o que é a vida no propio campus. Onde se fai máis vida nun campus que na cafetería, por exemplo, pois ali servíronsenos almorzos, xantares, ceas, con moitísimo interese, preocupados polas intolerancias, polo que gusta, polo que non gusta, tanto ao alumnado como ao profesorado que forma parte do campus. Por lo tanto, se han tratado de maravilla, o sea que el año que viene se volverá a ver. Non sei se o ano que ven, pero o mellor cambiamos de ubicación, o mellor non, pero vamos. Pero es una buena opción esta. Estupenda. ¿Cuántos alumnos han podido participar? Pois mira, o máximo que poden participar son 30, finalmente participaron 28. 9 deles procedentes da Universidade de Cantabria e o resto de Coruña. Non necesariamente universitarios, é dicir, non todas as persoas que participan, as estudantes que participan, son estudantes de Espazo Compartido. Ábrese o abano, porque normalmente este campus é moi bo para nós, é moi interesante, porque coñecemos a persoas que o millor logo poden estar interesadas. Unha maneira de dar a conocer. Sí. Entón, sempre, eu quero, sempre cando acaba o campus, bueno, este ano non podedes, o ano que ven, a ver, sí, claro que sí, xa tomamos nota, e temos sempre unha táboa con persoas interesadas. Se comparte formación, actividades, residencia, tal vez esta convivencia ya es unha propia herramienta. Por supostísimo, aparte unha convivencia moi positiva, sobre todo con aqueles a quen non coñecían, que a maioría dos nosos estudantes moitas veces sí que se coñecen porque o mellor están nalgúna institución da que forman parte, entón xa pois teñen coñecemento ou fan deporte xuntos, pero claro, os de Cantabria non nos coñecían, non? Entón, sí, a convivencia é fundamental
a convivencia foi fantástica, e logo o interese pola formación polas mañás, que é a formación no propio campus, a formación académica, a formación ¿En qué ha universitaria. consistido esa formación? Porque, cuéntanos. Sí, a formación consiste, ten como dúas patas, digamos así, que son imprescindibles. Unha, formación académica, neste caso en tecnoloxía, impartida por Gazapo Xestión, que por certo é unha empresa de aquí de Ferrol que son Paula e Pablo fantásticos, sobre impresión 3D, robótica e creación de videoxogos. Neste caso, tendo en conta ou pensando sempre no contorno do que procedían os nosos estudantes. Entón, os proxectos que presentaron hoxe no acto de clausura estaban relacionados con iso, non? Pois, por exemplo, o primeiro día Pablo preguntáballes aos alumnos: ti, da túa cidade, que che gustaría imprimir en 3D? Pois a Torre de Hércules. Bueno, pois a Torre de Hércules pois é das cousas máis fáciles, porque é un rectángulo. Entón, bueno, así é como se empezou, todo co ordenador, logo unha serie de robots de tamaño miniatura tamén, que que explicaron en que consistían, como se fixeron e demais, e un videoxogo relacionado coa contorna tamén. Pois desde a contorna de aquí propia de Ferrol, porque aparte temos alumnas tamén de Ferrol, que son alumnas de aquí. Entón, pois, non sei, desde o Ponte das Pías, pasando por o Castelo de San Felipe, non? Que tamén visitaron, por exemplo. Hablas de disciplinas STEAM, robótica, el diseño de videojuegos. Tal vez estos prejuicios que la gente dice, oye, estas personas no pueden llegar a esto, es por tanto una manera de romper con esos estereotipos. De romper, ademais non só de romper, é que hai alumnado dentro deste campus, houbo alumnado dentro deste campus, especialistas xa en videoxogos. É dicir, nós contamos con estudantes que fan videoxogos. De feito, incluso unha alumna ten coñecementos moi avanzados de deseño gráfico e mesmo o docente dixo, pero se nos pode axudar. E efectivamente así foi. Entón, ti cando tes un estudante, ti tes preparadas as túas cousas. Eu como docente teño preparado o meu material, pero sempre o primeiro día está ben saber a quen tes diante para adaptar o que faz e que se sintan realmente útiles e que aprendan. Candela, neste caso, pois axudou moito. E logo, a outra pata, moi importante, é a formación en habilidades comunicativas, traballo cooperativo e demais, que é fundamental para logo, que foi fundamental para presentar os proxectos. Esa parte impartírona as compañeiras, as miñas queridas compañeiras de Espazo Compartido, as profesoras Alba, Ana e Claudia, terapeuta ocupacional, educadora social e psicóloga, que son as que están no día a día, non? ¿Qué me puedes contar de ese proyecto colaborativo denominado Ciencia Compartida? Vale, Ciencia Compartida, de momento hoxe foi hoxe foi o culmen, non, desa Ciencia Compartida. Ciencia Compartida é un proxecto que queremos implementar na Universidade da Coruña e que consiste en, a través da colaboración cos centros de investigación que hai na UDC, o CITEC, o CICA, o de aquí de Ferrol, o CITENI, onde o noso alumnado realiza prácticas, por certo, prácticas laborais. O que imos implementar é a colaboración do persoal destes centros de investigación, especialmente o persoal investigador en formación, persoal estudantes bolseiros e bolseiras predoutorais que están iniciando as súas investigacións, pois facer un traballo conxunto co noso alumnado, do que o noso alumnado sexa protagonista. Has puesto énfasis en ese conjunto, o sea, que colaboren de una manera similar. E que non se trata de imos ensinarlle a estos chicos, ¿no? Como digo, estes estudantes, imos ensinarlles a estes estudantes como traballamos nós, imos crear algo xuntos e logo imos presentalo na comunidade universitaria ou nos medios se nos deixades tamén, non? Sí. Aquí ya sabéis que tenéis las puertas abiertas. Nos comentabas anteriormente que esta mañana ha sido la graduación, la presentación de proyectos. Una vez finalizado, ¿qué balance haces? Pois o balance que eu falo máis facemos, non? Porque isto é un equipo, non? E sen el imposible. O balance como equipo, non? Como tanto
as compañeiras de Espazo Compartido, que son quen están aí día a día, como o equipo de monitoras que estiveron con eles na parte xa máis da residencia, ademais, Gazapo, Enki, que é a empresa que, bueno, a Fundación Enki que contratamos para o tema de monitoras. O balance é que sí, estamos moi cansas, necesitamos descansar. Son días intensos. Moi intensos, sí, sen parar demasiado, procurando tamén crear momentos de descanso na residencia, porque, e máis, claro, pensa que a fin de semana foi dura. Sí. Foi moi dura, o domingo fomos ao Castro de Esmelle. Uf, con ese calor. Que o profesor Fenollós fixo unhas explicacións maravillosas do Castro, bueno, aprendimos un montón, e aparte o noso alumnado ten unha característica, que é un alumnado universitario modelo, porque preguntan constantemente, nunca calan. Ti cando dis, tedes algunha pregunta? Eles sempre preguntaron. No en clase cando miran todos no, al pupitre. Pois o noso alumnado é o mellor, eu sempre digo, sodes o mellor alumnado da UDCI. Eu digo así, en plan, pero é que é certo, porque había entre o grupo de estudantes unha alumna de Cantabria que fixo as súas prácticas nun museo etnográfico de Cantabria, entón sabe moitísimo, está metida en temas etnográficos, folclóricos e demais, entón preguntaba moitísimo. E iso enriquece, e con 30 e pico grados, Sí, eso es de valorar. ¿Qué es lo que te gustaría, una vez finalizado este curso, este programa, que se lleven estos estudiantes, estos alumnos? Bueno, o que eles me trasladaron onte pola noite, que estábamos xa casi medio de despedida, o que eles me trasladaron é: queremos quedar máis días? O sea, que se sopesa la posibilidad de que el año que viene se extienda. Es que a lo mejor 8 días... Queremos volver, Monse, imos volver, prométenos que imos volver. Claro, non podo prometer esas cousas porque non podo, pero sí que faremos todo o posible para que se repita. De feito, eu levo como directora de Espazo Compartido este o meu segundo curso, e os dous cursos tivemos campus. Vamos a hablar ahora de esta segunda pata, de este título propio, Espazo Compartido. Es a lo largo de 2 años. Cuéntanos un poquito cómo se estructura, en qué se centra y cómo se va desarrollando y cómo van evolucionando desde ese primer año al segundo los alumnos. Espazo Compartido, o título completo sería Espazo Compartido, Autonomía e Empregabilidade para persoas con discapacidade intelectual. Forma parte, como xe dicía ao principio, do programa Unidiversidade de Fundación 11, do que formamos parte preto de 31 universidades do Estado español. E teño que dicir algo que para min é unha honra, e é que a Universidade da Coruña acabamos de rematar agora a 9ª edición. A Universidade da Coruña é das poucas universidades, non me atrevo a dicir cantas máis, pero sei que moi poucas, que están en unidiversidade desde o principio. Eu creo que o compromiso que a universidade ten coa responsabilidade social, coa inclusión, eu creo que hai que poñelo moi en valor. ¿Qué supone para estos estudiantes incluirse, ponerse en la parte, formar parte del ámbito universitario? Pois desde o primeiro momento que é ir a facer o carné de estudante universitario, que ao mellor a calquera outra persoa lle resulta algo banal, para o noso estudantado é un momento importante. Temos que ter en conta, Alicia, que entre o noso alumnado hai estudantes, persoas que van entre os 18 e os 30 anos. O ano pasado tivemos a Adrián, que foi o alumno de máis idade que tivemos, 28 anos. Estamos falando de persoas con situacións de vida moitas veces complicadas, sobre todo no ámbito escolar. Non me gustaría falar disto, pero creo que é importante que a xente o saiba. E agora chegan á universidade e les ponen en su sitio. O que din conta, o que fan conta, e ademais se lles prepara para entrar no mercado laboral, co que supón para unha persoa nova de difícil, e moito máis cando esa persoa nova ten unha discapacidade intelectual, ou ten, como diríamos,
diferentes capacidades. Acabo de falar de xente experta en videoxogos, en deseño gráfico, etc. Estamos hablando que es un curso que se centra especialmente en la parte formativa, en las habilidades sociales y la preparación al mercado laboral. ¿Podemos decir que esas son las patas fundamentales? Sí, as tres docentes que temos, as tres docentes que imparten a maioría, o máis gordo, non, do título, imparten materias que van desde matemáticas para las finanzas, que é das que máis medo dan, pasando por esas habilidades comunicativas, autocoñecemento, que é moi importante o autocoñecemento. A mellor forma de querernos a nos mesmos é coñecernos a nos mesmos. Nós como persoas, aquí non falamos de discapacidades, quererse, respetarse e amarse. Pois xa ves que son materias moi diferentes, TICs en la UDC, recursos TIC, currículum, é dicir, como elaborar o teu currículum, e logo o segundo ano está moito máis focalizado en 3 itinerarios, que son de auxiliar administrativo, xestión de almacén e tenda, pensando en... Que salidas laborales pode ter? Nas saídas e tamén o tema de turismo, comunicación e demais. Saídas, pois, bueno, non che vou dicir que todo o alumnado que fai espazo compartido entra no mercado laboral inmediatamente, pero sí teño que dicir que sí que estamos conseguindo, bueno, a verdade é que o consiguen elas e eles. Pois, sen ir máis lonxe, pois esta última convocatoria, hai como dúas vertientes. Unha, conseguir unha praza de funcionaria ou funcionaria na Xunta de Galicia, neste caso temos a Marina, que acaba de aprobar as oposicións a auxiliar administrativo do Sergas, e empezará en setembro, ou temos a Alexandra, bueno, Sasha, ela prefire que chamemos Sasha, que sempre me acompaña cando hai algunha entrevista ou así en medios tamén, que está traballando en Rúsula, que é unha empresa de enxeñería do aceiro moi importante da Coruña, e está no ámbito da comunicación. Bueno, ela xa di, fago de todo, en recepción, relacións cos medios, relacións con empresas, acoller as persoas que van a realizar as visitas, vai facer un ano xa en Rúsula. É fácil a través de las empresas conseguir estos As que teñen compromiso, sí. E cada vez son máis las que teñen compromiso. Sí, agora vimos de rematar un programa, digamos que anexo a espazo compartido, que son traballo por microcredenciais. As microcredenciais son uns cursos moi pequenos, é unha cousa nova dentro da Unión Europea, e acabamos de facer 3 microcredenciais con só 3 estudantes escollidos. Dirás, jo, pero que poucos. Non. Que queremos? Empregabilidade. Imos pouco a pouco. Fíjate, pues eso es un hito, porque en cualquier formación el gran problema es el que finalmente se queden ahí. Teño que dicir que estes contratos conseguíronos Gloria, Alex e Dani. É dicir, eles, durante o seu período formativo, eles sempre teñen unha tutora ou un titor, as súas titoras e titoras fixeron uns informes impresionantes, porque o seu nivel de entrega no traballo foi espectacular. A lo largo de este título propio también se comparten clases con otros estudiantes de máster y grado. Exactamente, aí está a parte inclusiva, a máis inclusiva. Non é tanto como nos gustaría, porque é que traballa moito o noso alumnado, é moi intenso en horario e en materias e demais, pero sí, hai profesorado e hai graos e mestrados da universidade que colaboran activamente co seu alumnado, que aprende xunto co noso alumnado. Ves como sigo co mesmo... Unos aprenden de outros. Sí. Bueno, logo cando se fan cando nos pedimos que nos dean o feedback ao noso alumnado e cando o profesorado pide o seu feedback ao seu alumnado é fantástico. Por exemplo, materias como cristalografía, no grao en química, onde traballaron en laboratorio, todos coas súas batas de laboratorio, como alumnos que son universitarios, mirando como se forman os cristais, non? Que a nós o mellor, bueno, eu que son filóloga, imagínate, estou lonxísimo diso. Na miña materia, por exemplo, que eu imparto didáctica da lingua galega no grao en educación infantil, formando parte dun proxecto que consiste en levar a tradición oral ás aulas de educación infantil,
pois mediante un obradoiro cunha contadora que se chama Raquel Queizás, no que aprenden a coñecer o seu corpo, a traballar con el, a contar contos. Bueno, Mateo neste caso foi un dos alumnos destacados deste obradoiro e é un alumno de Espazo Compartido. Para finalizar esta entrevista ya, aquellas personas que nos estén escuchando y que piensen, oye, mira, yo encajo en Espazo Compartido, ¿por qué les animarías a que formaran parte de él? Aunque creo que ya has dicho que para el año que viene no, tendrían que ser para el siguiente más, sí, pero para que fueran teniéndolo ahí en cuenta. Sí, pois eu diría, Natalia, que se ti tes entre 18 e 30 anos, bueno, tes recoñecido un grado de discapacidade entre un 31% intelectual, entre un 33% ou máis, Espazo Compartido é o teu lugar. Tes que ter unha serie de características, ser unha persoa autónoma, é dicir, ter traballado o tema da relación social, de poder traballar en comunidade, non? E tes que pasar unhas probas. Hai 15 prazas e temos sempre máis solicitudes das que realmente hai. Hai un proceso de selección que non é complicadísimo. Eso tampouco vamos a poner... No, pero hai unha proba de lectoescritura, unha proba de matemáticas básicas e logo varios role-playing que fan as docentes, Alba, Ana e Claudia, para ver como interactúan entre eles e logo, por suposto, porque efectivamente falamos de persoas adultas, máis que cunha discapacidade intelectual hai entrevista fundamental ás familias. As familias teñen que ter un compromiso forte e saber que o lugar onde van deixar as súas fillas e fillos é un espazo seguro, mais un espazo no que o que se vai fomentar é a súa autonomía. Que es lo más importante, porque ellos mismos con esa autonomía... Claro, respetando, por suposto, e valorando as asociacións non que traballan no beneficio das persoas usuarias con este tipo de casuísticas. Espazo Compartido non é iso. Espazo Compartido é un lugar para preparalos para entrar no mercado laboral, sí. Montse Muriano, ha sido un placer poder tenerte aquí esta noche en Espacio Abierto. Gracias, que sé que te has tenido que venir porque en este día de la graduación y todo, y seguiremos atentos de todos estos programas. Moitísimas grazas a ti, Natalia, a vos, a Televisión Ferrol, aquí estamos para o que queirades. Pues nos lo apuntamos. Sí, también... sí, puedo vir con alguna estudiante. Nada, ya iremos hablando de opciones. Sí, aquí está abierto. Y de darles a todos ustedes también las gracias por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o también en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.